no que participamos nestas xornadas coas que o que estamos é mellorando a formación. Mellorar a formación é mellorar a educación, é mellorar a educación, é mellorar precisamente esas posibilidades de presente, pero sobre todo esas posibilidades de futuro. Tal e como dixo a directora, temos incrementado o número de entidades que nos acompañan para impartir esta formación en todos os recunchos de Galicia. Pasamos de 9 da edición anterior a 11, esperamos que esta incorporación de entidades poida seguir presente. E de 11 proxectos da convocatoria anterior, temos pasado a 23 proxectos nesta nova edición. Por lo tanto, creo que é un éxito conxunto. Un éxito, por suposto, de recursos, que é o que nos poñemos, pero un éxito tamén de que as entidades son capaces de elaborar máis proxectos e que estes maiores proxectos, froito da innovación, de como adaptar mellor a formación a cada territorio, de como adaptalo a novas oportunidades que se ven dende o terreo, non dende San Caetano, pois tamén nos permite aumentar o número de destinatarios e para min é unha satisfacción hoxe esta entrega de diplomas.